a la cena de Chucha, do Concello da Estrada. O seguinte establecemento é Calzados Miver en Complementos, do Concello de Forcarei. Que? A placa do distintivo sí. O seguinte establecimiento é a Casa Rural, a Casa do Avó. Siguiente establecimiento é Casa Rural, Casa Cacheiro. O seguinte establecemento é Casa Rural, Casa da Pastora. No vino. Pues saltamos al siguiente, que é Casa Rural, Casa San Ginés. O seguinte establecemento é Casa Rural O Palomar. Este soname de algo. O seguinte é Casa Rural Remanso de Trasfontao, Casa das Árbores. Siguiente establecimiento, Centro de Negocios Lalín. Creo que no puedo venir al final. Vale. Pues vamos a Coafor, Sociedad Cooperativa Galega. Siguiente es Embutidos Lalinense.
seguinte establecimento é Fundación do Campo Galego. A continuación, Hotel Restaurante Pontiñas. Tampoco. Pues el siguiente es Calecoy. Hotel Spa Torre do Deza. A continuación, Calinca Lagazós. O seguinte é o Museo Etnográfico Casa do Patrón. A continuación, o Museo Municipal Ramón María Aller. O seguinte son os pendellos da Golada. Aquí tes que facer de receptora, alguén que lle dé a cruz, algún compañero que lle dé a cruz, porque ela ten que recollelo tamén. Estás facendo doble función hoxe. O seguinte é a pensión Lalín Centro, que tampouco vino. Pisco Fino Gourmet, tampouco vino. Restaurante Cabanas. Luis. No, el otro Luis, me da calma. O seguinte é o restaurante Naval do Espiño. O
seguinte é o restaurante O Encanto do Camiño. O seguinte é restaurante Parrillada La Robleda. Restaurante Terra Mollada. O seguinte é Trasdeza Natur. A vivenda de uso turístico A Eira do Sastre do Concello da Golada. E por último, a vivenda de uso turístico El Estudio do Concello de Vilacrucis. Bueno, pues entonces llegó Casa Pastora, pues que pase a recoger. Bueno, pues ahora antes de la foto de familia les rogamos por favor a los representantes de los diferentes concellos que vuelvan a sus asientos para que procedan al cierre oficial de este acto, dirigiéndonos unas palabras. Bueno, buenos días a todos. Muchísimas gracias por la invitación a los anfitriones por esta velada, por invitarnos a esta velada. Y felicitar sobre todo pues también a los galardonados por ese compromiso en la formación y en la mejora que va pues eso, dirigida a que nuestros recursos turísticos sean atractivos y que se les ofrezca a nuestros visitantes pues una diversidad de actividades. Hablando personalmente de la Estrada, a la cual represento en estos momentos, disculpando la presencia del alcalde que no ha podido venir por razones de agenda, pues diré que la Estrada, pues eso, dispone de
sumarnos a la oferta o a la propuesta que hace el alcalde de Lalín de conformar una mancomunidad que, bueno, refuerce pues los esfuerzos que pues las sinergias que podamos aportar cada uno de los cada uno de los concellos para mejorar pues nuestra oferta y ser un referente atractivo en el ámbito turístico en el interior de Galicia. Nada más. Gracias a todos. Bos días a todos e a todas. Eu, bueno, pois, opino igual que normalmente nos sin camiño, que é importantísimo que tiñamos unhas rutas donde haxa uns roteiros que vayan a comunicación con todos os restaurantes e favorecendo, como estades todos aquí, que levades un premio, pero de tal bando un premio porque normalmente o merecedes. Quere dicir que normalmente dentro da gastronomía hai moita riqueza dentro da nosa comarca do Deza e dentro de nosa toda Galicia, non? Eu, para min, enhoraboa e felicito vos a todos polo labor que estades a facer. Gracias. Bueno, parabéns a todos os galardonados, aos que recibiches esta señal de compromiso coa calidade turística. Parabéns a Ramiro pola organización. Como non, eu que me gusta moito presumir do meu, creo que xa se veu unas fotos. Eu quero facer un repasiño polas 6 empresas que hoxe están aquí de Silleda recollendo este galardón. Isto non é un punto final, é un camiño de traballo permanente, diario, para ter esa millora de calidade turística no noso concello, e temos que seguir todos, tanto eles como todos os demais do resto da comarca, pois traballando, innovando e sobre todo cooperando, non? Este tipo de encontros son fundamentais para que nos coñezamos uns aos outros e nos poñamos cara e sepamos un pouco que é o que facemos, non? Así que eu quero empezar parabenizando especialmente a Fundación do Campo Galego, unha fundación que realmente están facendo unha labor fantástica de recoñecemento de toda a etnografía do noso territorio. Todavía un grande desconocido para moita xente do Deza, así que vos convido a todos que asistades, que vayades a coñecelo, porque realmente paga moitísima pena, feito con moitísimo esforzo de persoas particulares que están deixando ali moitísimo tempo. Está aí Manolo, é unha demostración delo, deixando moitísimo do seu tempo do día a día para que esa fundación e ese Museo do Campo Galego sexa unha realidade que podan disfrutar dela moitísimos nenos e nenas do noso concello e tamén, por suposto, maiores. Que decir detrás de Zanatur, esa empresa que naceu con tanta forza que xa son imparables, que recibindo premios a nivel internacional todo, e con grandes chefs usando xa os seus produtos, para realizar tamén a Rosendo. Quería facer unha reflexión tamén sobre as dúas casas que temos con este sello de calidade turística. Son dúas casas, o Remanso de Trasfontao e a Casa Cacheiro, que son dous estilos ben diferenciados, pero certo que tamén moi complementarios. E se complementa sobre todo no selo de calidade que teñen, non? É un gusto seguirvos, é un gusto ver as vosas redes e ver como presumides do noso, así que parabéns e gracias polo que facedes por Silleda. E remato con dous restaurantes tamén, os dous que teñen algo en común, que se perciben con un estilo propio, porque se vedes os locales son maravillosos calquera dos dous, e a verdade é que fan unha comida deliciosa, as dous gerenciados neste momento por unha muller, cosa que tamén quero resaltar. Aí estamos. En este caso vou facer unha pequena brincadeira, pero claro, Cristina empezou a gerenciar o restaurante fai unhas semanas, estás aquí, Cristina, polo tanto, parabéns máis que a nadie, porque isto é chegar a besa lo santo. Nada máis, moitísimas gracias a todos os demais por estares aquí, por vosso compromiso ca calidade. Eu fago miñas as palabras tamén do alcalde de Vila de Cruces e do Concello da Estrada, cando falan de necesidade de cooperación entre concellos. Se queremos ser fortes a nivel turístico, temos que unirnos para poder facer un sello de calidade propia no Deza. Gracias. Bos días a todos. Moitas gracias pola vosa presencia. A verdade é que a comarca nosa, a zona norte da provincia de Pontevedra, pois empeza a despertar con respecto ao eido turístico, xa era horas. Eu creo que temos un futuro por diante esperanzador,
porque aparte de que somos unha comarca, unha zona moi agraria, toda a zona norte de Pontevedra, é a parte máis agraria, digamos, que ten, relacionada sobre todo ca gandeiría, que ten a provincia de Pontevedra, pero a parte da pequena e mediana empresa e da agricultura, sen dúbida, facerlle caso o tema do turismo foi algo que pouco a pouco fomos poñendo uns grauciños de area, e hoxe xa creo que somos unha referencia en moitas cousas. Hai certas cousas que temos nesta comarca que non a teñen noutros sitios de Galicia, temos un produto diferenciado e, sobre todo, importante que temos vos profesionais. Hai moitos de Lalín, os que coñezo eu, que hoxe algún non pudo vir recoller o seu diploma, pero aquí os que están Torredodeza, Calecoi, Calinca, Museo Etnográfico, Casa do Patrón, o Museo Municipal, e logo pois teño aquí Restaurante Campanas, Restaurante Naval do Espiño e Restaurante A Rouleda. Estos son exemplos do bon facer e do como se manteñen as cousas, empezando desde cero, desde abaixo. Eu podía facer un reportaxe mental de como empezaron prácticamente todos estos, e si ben é certo que cada día pois se require máis compromiso, e probablemente a hostelería tamén é un tema complexo por falta moitas veces de persoal e por moitas veces por culpa de que ao mellor para darlle unha cumplida resposta ao que queremos pois non temos os medios axeitados. Por parte do GDR, este tipo destes premios ITEC, a verdade é que leva unha parte importante do orzamento do GDR, que xa é pouco de por sí, e cada paso é máis menguante as posibilidades que temos económicas. Por lo tanto, a ver se outras administracións nos botan unha mau para seguir mantendo estes premios, porque realmente é unha pena que non nos demos feito desde o GDR. Vamos intentalo, vamos a ver se ven a Xunta de Galicia ou a Deputación pois nos bota unha mau no futuro, porque entendemos que facer ese produto diferenciado é algo que nos vai valer para a nosa economía agora nos tempos que nos toca vivir. Os esforzos sei que son ímprobos, os que, aínda que algúns que non sodes da nosa comarca, vos coñezo a prácticamente a totalidade dos aquí presentes, dicirvos que eu son consciente do esforzo que supón día a día manter os negocios que mantedes. E sobre todo a disponibilidade, porque o problema da hostelería é que traballa cando moita xente está de ocio. Por lo tanto, eu supoño que no futuro virán tempos mellores, pero agora xa se empeza a valorar ese turismo máis tranquilo, ese turismo xa que ao mellor non é tanto de masas, pero xa que ten algo distinto, e que xa a xente empeza a pagar e a ver con vos ollos que é mellor, en vez de estar en sitios máis estresantes, estar en sitios máis tranquiliños como pode ser este norte da provincia. Temos que os concellos facer un esforzo para tirar do carro en conxunto, porque este produto se é un produto que debe ir en conxunto de toda a zona norte de Pontevedra, a ver se somos capaces, por a parte que nos toca, eu vexo que hai unha disposición grande de todos os alcaldes destas dúas comarcas a que poidamos facer cousas en conxunto que valgan para mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas. Así que enhoraboa a todos os que levastes hoxe a distinción esta CITEC. Espero que sea un acicate para seguir mellorando e para que poidades seguir nesa ruta de excelencia que nos gusta presumir os que somos aquí das terras do medio. Pola miña parte, nada máis. Moitas gracias aos compañeros que nos acompañan hoxe aquí, o concelleiro da Estrada, a alcaldesa de Selledo, o alcalde de Cruces e a teniente alcalde de Agolada, e desexarvos que teñades un grato día. Pola miña parte, nada máis, e a ver se nos vemos po ano.